Bueno, pois aí vamos, saímos da casa agora mesmo. Hoxe toca ya a Maite facer de reportera dicharachera. Acabamos de ver saltar este tramo que eu ni me atrevo a saltar. Supoño que achegarán o barco, se non eu non salgo de aquí. Ahora ya empezamos a notar como el barco se empieza a arrimar, calculando distancias. Ahora sí que el barco de verdad se está arrimando. Y ahora es cuando Pilar va a poner el pie en el barco. ¡Y ¡epa! ¡Bravo, Pilar! ¡Sí, señor! Ahí están ellos, sí, señor. Todos contentos, ya están adentro. Bueno, Pilar y Douglas ya andan por el barco como si estuvieran en tierra firme. Ramón, tienes que darles a Pilar y a Douglas la ropa de aguas y las botas. Hoy seguramente que a José le hubiese gustado poder acompañar en este viaje a Pilar y a su marido, José? Dime. Te habría gustado, ir hoy al mar, Bueno, sí, hoxe sí, pero nunca vemos tanto, non barca pequena. Hai que ir os que se podan. Pero bueno, a ver se teñen suerte. A ver, llevan dos talismanes a bordo hoy, Por lo menos que graben aí unha boa pesca. Eso. Dios te oiga. Esperemos que sí. Ahí van. Sale el Portosín 2 para la mar. Vamos tentar gravar ben o lance cando estén tratando xa de coller o peixe. Vamos tratar de facer o documental o máis completo posible. Eu estou con unha nena pequena, Douglas tamén, estamos felices de estar aquí, é un orgullo poder estar aquí no Portosín 2. Bueno, o cerco sigue en loita e nós estamos aquí pois tamén como un xeito de defender e de protexer algo, un sector primario que é tan importante para Galicia e que non pode desaparecer. Vos estadme explicando o que teñen que facer primeiro de nada cando están saindo de Porto e é cubrir todos os datos que é un trámite que teñen que facer obligatoriamente pois para poder pescar. Estamos saindo de Porto de Portosín. Estamos no Portosín 2, hoxe 19 de xullo, hai lúa chea. Que previsión de tempo temos, José? Calma. Moi ben, que alegría. Ahora mismo va unha maraxe que é a costumbre da vida tarde. É unha maraxe non máis, nas 9 da noite, calma chichi. Que dis? Estos guapismos.
de baixo para baixo, vai. Bueno, pois agora empezan a faenar, xa acabamos de encontrar algo de peixe e van a alargar a rede. Arriba! Estamos en plena maniobra de lance da rede do aparello grande. José me estaba dicindo que fora un mal lance. Agora o que está facendo o barco é pechar o aparello pola parte de abaixo. Vene polas 15, Antonio. Esa liña que estades vendo aí é a liña do cerco da rede do aparello grande. Que vai a pouco peixe, cuidado. Sí, pouco peixe. Despois de pasar por ali. Canto tempo leva a recoller as redes, José? 35 minutos, 40. O sea que cada lance é unha aventura, ademais, non? Porque polo que estou vendo... Ou unha sorpresa. Ai, sí. Bueno, que sean boas. Que sean boas. Eu non conozo ruidos e me chama moitísima atención, claro. Unha pasada. O cerco vaise pechando. E vamos a ver que sorpresas hai. José decía que había pouco peixe. Traballo complicadísimo, desde o meu punto de vista é tremendo. Impresionante ver as redes aquí no mar e como van subindo, como van recollendo. Unha pasada, non? Pois estas redes tan grandes que vemos así nos portos, mirai o que fan con elas. Espectacular. Por precaución non me vou a chegar demasiado, vai a ser. E están traballando, aquí está este rapaz traballando e aí vedes que todo o mundo ten a súa función.
Vamos a ver agora si temos peixe. Dalle a luz, José.
traballo que fai esta xente é un traballo totalmente en equipo, teñen que estar sincronizados, dende os radares se van mirando onde están os bancos de peixe. Agora acabamos de largar o aparello grande, hai un pouco pois estábamos a ver se se lanzaba o aparello mediano, pero bueno, o peixe escapou porque é moi listo, e agora pois nada, estamos á búsqueda outra vez de peixe. A xente do cerco sigue reclamando un reparto xusto, por suposto que lle permita manterse, que permita ter sostenibilidade non só os barcos grandes, senón tamén os pequenos. Todos eles, absolutamente todos eles, merecen vivir do mar e merecen ser protegidos por as autoridades galegas. Non debería haber privilexios, non debería haber, porque todo o mundo ten familia e todo o mundo debe ter dereito a unha vida digna. E nada, aquí vedes a inmensidade do mar, vedes Douglas e eu estamos encantados, realmente nos sentimos privilexiados. Pois nada, están vendo a ver para onde vai o peixe. A mí me alucina porque eu non vexo nada. Eu que chegando ás voltas, agora non sei se van para lá. Pero eu creo que son anchos, Son anchos. Mira, ahora van para lá. Son anchos. E brillan. Sí, por veces brillan. Ahora están a saltar. Que ahora pegaron aí un aquele e vence brillar. Eu parece-me que son elas, parece. Ou xouviñas. Vamos por baixo, a ver se pode brillar. Vem. E van para lá. Vence brillar. Peixe pequeniño de todo, Velas, José, mira, van aquí por debaixo, van... Nós vexo brillar, Eu non sei se veñen para aquí se van para lá, Nós vexo brillar, Pero aí por baixo están a pasar seguido. Brillan, ó? Sí, brillan, por veces brillan. Nós estás... Mira, por ver, sí. Non é seguido, pero ás veces... Eu vexo brillar por sitio. Para Montelouro, para a boca do río. Andar moito non anda, mo. Que andar moito que non anda. Arriba! Tira pelo lado. Cuidado aí, cama.
mucho de pescado. Van a saltar ahí. ¿Ves? No había nada. ¡Cachas, David! 17, 18, 19, 30. Agora noite pensa mellor que os aparatos que teñen pois, para ver onde está o peixe. Estaban explicando José agora que o peixe bótase cara abaixo, entonces escapa da rede. Vale. Tengo un cacho aquí na proa, vou atender aquí. Temos un cachinho. A ver se temos sorte agora, porque antes no outro lance marchouse todo. Cuidado, cuidado. Pouco a pouco, Ramón, pouco a pouco. Tira, Rubén, tira. Vai virado.
Aí para, Carlos, arría a rede. A miña, Bondi. tal? Buena. Agora nos vamos a terra porque teñen que vender o peixe, pero seguramente volvan a sair. De verdade que este método de pesca tan tradicional hai que protexelo. Os povos de Galicia, os povos costeiros de Galicia viven deste peixe. E esta xente merece non solo todo o noso respeto, sino a nosa admiración. O velos traballar, o ver como fan, e o velo en vivo e en directo non ten nada que ver cos vídeos que vades ver dende a miña página. Son un fenómeno e dende aquí damos gracias aos patróns do Porto Xindós por permitirnos estar aquí, porque é un honor estar con eles en alta mar e ver esta maravilla que é tan tradicional e que ten que ser o noso futuro. Douglas está grabando abaixo na bodega o peixe, estamos xa rumbo a terra e eu non me atrevo a baixar. Non sei se lá xuntaron algo. Xunta aí todo, a ver se se fan dúas calles. Bueno, contento. Vámonos. Estamos chegando a Porto e o que vedes ali é a luz verde do faro. Davi, estou pasando aquí por o agua, por este lugar, dale.